Un mozo de 24 anos matou en Valencia o logopeda do seu fillo. Entregouse na comisaría e confesou o crime. Dixo que sospeitaba que o logopeda abusaba do seu fillo pequeno de 2 anos. A vítima é un home de 32 anos, o logopeda que atendía ao fillo de 2 anos do detido nunha clínica situada no barrio de Marxalenes, en Valencia. Segundo a prensa local, o pai regresou á consulta antes de tempo e atopou o menor sen cueiro e cos pantalóns baixados. Ao exixirlle explicacións ao logopeda por sospeitar que abusaba do neno, ambos homes iniciaron unha discusión que rematou cando o pai do pequeno sacou unha navalla e acoitelou ao outro home. Despois de deixar o fillo na casa, o presunto homicida de 24 anos entregouse na comisaría de Burjasot, localidade próxima á capital valenciana, onde reside. Aínda levaba as mans manchadas de sangue, segundo confirmaron os axentes que o arrestaron despois de confesar o crime. A arma utilizada, de 15 centímetros de folla, tamén foi recuperada. O detido pasou esta primeira noite nos calabozos da comisaría de Burjasot e probablemente este mércores pasará a disposición xudicial.